Ola, benvidas e benvidos. Hoxe imos facer un vídeo sobre respiración. Imos aprender o que é a respiración completa, que se utiliza na parte de Hatha Yoga dos exercicios de respiración, pranayama. O que imos empezar é sentando correctamente, erguidas, co peso do corpo sobre os isquións, que son os dous osiños onde rematan as caderas, ombreiros relaxados. Se non sodes capaces de sentirvos dereitas e cómodas así, podedes colocar un coxín debaixo dos isquións de xeito que queden os xonllos un poquinho cara abaixo e aí xa vos dá máis estabilidade. E se ainda así estades incómodas, non sei, polo cruce de pernas ou porque seguides sentindo que facedes forza, sentades nunha cadeira, usando o respaldo para apoiar o lombo, pés separados no ancho das crestas ilíacas. Se non vos chegan ao chan, poñedes un taco ou unha caixa de zapatos. E a idea é estar ben cómodas, para estar 10 minutos tranquilas, sin pensar nas tensións. Entón, o primeiro que imos facer é respirar libremente, con esta premisa de estar dereitas, pero non rígidas. Empezamos a respirar. Se necesitades pechar os ollos para sentir mellor, imos a ir respirando polo nariz, sempre. Se hoxe temos o nariz algo taponado, pois facemos os exercicios mañán. Se non está taponado de todo, insistidelle un pouco, porque ao respirar, a caloriña vai abrindo as fosas nasais. En esta respiración libre, imos observando como respira hoxe o corpo, se están os dous orificios do nariz abertos, igual de abertos, ou un máis pechado que outro, ata onde baixa o aire cando inhalamos, se o sentimos no peito, se sentimos que baixa ata o abdomen, ou incluso se o sentimos no lombo a altura das omoplatas ou no lombo a altura dos riles, da cintura, do lumbago. Observamos se é máis longa a inhalación ou a exhalación. E imos aproveitando as exhalacións para relaxar a tensión dos pés, das pernas. Relaxamos o abdome, os brazos, os dedos das mans. Relaxamos os ombreiros, o pescozo, que está longo pero non en tensión. Relaxamos os músculos da cara, que se afrouxen ata quedar sen expresión. A lingua. Relaxamos o coiro cabeludo. E volvemos levar a atención ao aire que entra e sai. Entra e sai. E agora imos discernir cara a onde vai o aire. Hai 3 tipos de respiracións e as 3 xuntas son a respiración completa. Entón, imos a empezar poñendo as mans sobre o abdome, de xeito que os dedos do medio se rocen un pouco. Entón, cando inhalamos, diriximos o aire cara abaixo e sepáranse os dedos. Cando exhalamos, volvense xuntar. Non se trata de botar a barriga para fora, senón de sentir o aire que realmente baixa, a zona máis baixa dos pulmóns. Sen presa, non lle impoñades ao corpo cando inhalar e cando exhalar. Respetade as pausas que fai.
Esta é a respiración abdominal relaxante, por exemplo, serve para quedar dormida cando estamos na cama. E imos a pola seguinte, a costal, man sobre as costelas, e a idea é sentir como o aire empuxa cara fora as costelas e as costelas as mans. Entón, pensando en direccionar o aire cara a esta zona do tórax, inhalamos e exhalamos. Quizáis esta sexa máis difícil de sentir, entón non vos frustedes nin enfadedes se hoxe non o conseguides. Tamén, se non sentides a primeira, podedes facer un pouquiño de presión das mans cara adentro. Sempre as exhalacións son máis lentas, silenciosas e longas que poidamos. E por último, a respiración alta, onde o aire simplemente ocupa a parte máis superior dos pulmóns, polo que se desaproveita o resto dos pulmóns. Esta é a respiración de cando estamos axitadas ou nerviosas. E máis curtiña. Tamén se pode sentir por detrás. E agora imos xuntar as tres para facer a respiración completa. Se poñer as mans vos axuda, deixamos as mans postas. Cando sexa o momento de respirar coa parte alta, cambiamos a man do abdome cara ao peito. O primeiro que facemos é soltar o aire residual que sempre nos queda, empuxando os abdominais cara dentro. E aí empezamos inhalando, distribuindo primeiro no abdome, logo nas costelas, logo no peito, e soltamos todo seguido, sen que se entrecorte, suave, longo, e cando o corpo nos pida volvemos a empezar. Abdome, costelas, peito. Exhalamos suave. É fundamental non sentir sensación de afogo nunca. Se hoxe non vos entra moito aire, inhalades menos cantidade. O ideal é sentir como se reparte, non tomar tanto aire que despois teñades esa sensación de querer botalo a xiña. Eso non é o correcto. Entón, mellor inhalar pouco aire ben repartido. E exhalar lento, longo, silencioso. E aí repetimos varios ciclos, a ver se nos empeza a resultar cómodo. Ide sentindo como a exhalación relaxa o corpo. E tamén silencia a mente. Toma de conciencia de que está relaxado o entrecello, que non se frunza, que está a lingua pousada no chan da boca. Que non apreta a mandíbula. E se en algún momento queredes soltar as mans, facedelos en mans. Inhalación continua, sen facer pausas. Exhalación longa, silenciosa, continua, sen entrecortarse. Facemos unha última vez.
agora imos rematar co que se chama respiración en proporción 1-2. Imos facer esta respiración completa. Entón, empezamos inhalando o máximo de aire que poidamos, sempre sen sentir afogo nin incomodidade. Partindo de que cada día temos unha respiración distinta, quizáis hoxe collemos máis aire que mañán, ou quizáis mañán collemos máis aire que hoxe. Entón, o ideal é repartir sen afogarnos. Inhalamos. Cando esteamos cheas, contamos os tempos que tardamos en exhalar. Tempos cómodos, sen facer forza para botar ese último aire. Repetimos varias veces. Coa intención de buscar un número par, xa sexa 2, 4 ou 6, quizáis se contades moi rápido chegades a 8, pero sempre os mesmos tempos. Cando nos dea por terceira vez os mesmos tempos da exhalación, entón aí reducimos á metade a inhalación. Se exhalábamos en 4, inhalamos en 2. Temos en conta que, como son menos tempos, hai que coller o mesmo aire máis rápido. Repetimos. Eu estou facendo 2 para inhalar, 4 para exhalar. E facemos un par de tempos máis, a ver se nos resulta cómodo en algún momento. Quizás necesitamos reducir os tempos, dámonos conta de que exhalar en 4 non nos resulta cómodo coller en 2, entón, pois reducimos, facemos un 2, por exemplo. Ou quizás nos sobra aire e queremos alongar. Sempre a premisa é a comodidade. Exhalei en 8, ahora teño que inhalar en 4. Esta sería a base para logo practicar os pranayamas, que son os exercicios de respiración do Hatha Yoga. A maioría da xente respira coa parte alta dos pulmóns. Esta respiración completa o que busca é que usemos toda a capacidade pulmonar. Canto máis oxígeno entre no corpo, mellor funcionan os órganos que necesitan oxígeno para facer as súas funcións vitais, e tamén se consigue maior relaxación. Igual que respirando lento conseguimos baixar o nivel de pensamentos, que a mente non este axitada. Ao revés tamén, se por exemplo empezamos respirando, o que conseguimos é que se axite a mente. Por eso estes exercicios, coa exhalación ben longa, silenciosa, sen entrecortarse, o que buscan é baixar a cantidade de ansiedade que temos dentro. Invítovos a que probedes. Namaste. Ata